Neutank, NTM 204, a cociña ao vacío tofe é o paso clave para a liña de produción de caramelos. Derrete, cociña, mesture e caramelice os xaropes de caramelo e caramelo. O sistema pode alcanzar os 600 kg por hora. Inclúe depósito de chaqueta de almacenamento, cociña de baleiro, bomba de engrenaxes e sistema de mestura. Este é un sistema de cocción continua altamente flexible. Procesando unha gran variedade de ingredientes mesturados. Produce un produto de repostería suave e consistente. Benvido á consulta.